Bueno, pues detectanse en varias fases. Nun primeiro momento, aquí estou falando do noso instituto. Nun primeiro momento, nos reunímonos co profesorado, cos equipos docentes de primaria, e aí xa nos van pues, advertindo, informando sobre dificultades ou necesidades específicas que poidan ter algúns alumnos. Nos analizamos tamén os expedientes académicos e logo, no mes de setembro e outubro, o profesorado fai unha avaliación inicial para ir vendo se hai alumnos e alumnas que non son capaces de seguir o ritmo ordinario na clase. E a partir de aí empezamos todo o que vai a ser o programa de intervención. O equipo de profes están de acordo con esta medida porque tamén les facilita eles moito o traballo, porque unha vez que collen o seu grupo de alumnos xa parten dunha información previa que lle vai a valer pois, para reorientar o seu proceso de ensino-aprendizaxe. Entón, é unha medida que facilita o seu traballo e que están de acordo. É verdad que despois é difícil pola propia organización e polo propio número de alumnos darlle, digamos, a cada alumno a resposta educativa que necesita, pero inténtase e claro, están pola labor, como ten que ser, así o día normativa tamén. Pois forman parte do Departamento de Orientación o que é o xefe do departamento, que é especialista en pedagogía ou en psicología. No noso centro son eu, a miña especialidade é psicología. Despois están mestras, en este caso tamén son dúas mulleres, mestras en pedagogía terapéutica, e temos tres este ano. Unha dedicada en xornada completa a un neno con unha afectación grande, e despois temos outras dúas profes para as dificultades de aprendizaxe máis ordinarias. Noutros centros tamén hai especialista en audición e linguaxe para todos os problemas de fala e linguaxe, pero nos non contamos con este especialista. Pois un continuo de necesidades. Hai as necesidades máis ordinarias que ten pois, todo alumnado e que polo tanto son necesidades temporales, e despois, digamos, os extremos, pois temos que atender a necesidades pois, máis específicas, máis extraordinarias, nenos con dificultades de aprendizaxe, tipo dislexia, discalculia, disortografía, disgrafía, nenos con déficit cognitivo ou con necesidades especiais por deficiencias. Digamos que no outro extremo pois hai alumnado con altas capacidades que tamén teñen necesidades específicas porque hai que atender tanto as súas particularidades á hora de aprender como as necesidades que teñen de cousas máis específicas ou de contidos que sean moito máis amplios e que salan un pouco do currículum. E aquí moitas veces este alumnado con altas capacidades ou sin ter altas capacidades pero con moita curiosidade por aprender pois obtén resposta a isto a través do club de ciencia, de programas específicos, pois eso, o intercambio a Francia, é dicir, que abres un pouco o que é o currículo. Para alumnado con problemas socioeconómicos, aquí na educación secundaria obligatoria, teríamos que botar man do Departamento de Servicios Sociais do Concello. Ele encárgase máis de xestionar todo iso. E hai desde clases de apoio gratuitas ata axudas pois, para a manutención, alimentación, vestimenta. Ás veces tamén nos no propio centro, pois de forma voluntaria, tamén ás veces intentamos axudar a este colectivo de nenos e nenas. E por outra banda, xa máis especificamente educativas, temos as becas de necesidades específicas do Ministerio que xestionamos dende aquí e que polas que obtenen unha cuantía económica, pois incluso ata 900 euros,
para poder pagar un servicio extraescolar psicopedagógico. Una función del departamento de proporcionar de apoyo de tipo, más que apoyo, un asesoramiento curricular, un asesoramiento psicopedagógico, sobre todo eso, a mejor organizativo también para tener una mejor gestión de la disciplina en la aula. Pero claro, lo importante es que para que el asesoramiento profesorado funcione es que les sientan la necesidad de ser asesorados. Sí, sí que está involucrado. Tenemos que cambiar alguna cosa porque es verdad que a veces están más involucrados en el proceso de enseñanza. No tanto no aprendizaje, es decir, explícame. A veces la metodología que se emplea fai que quien sea protagonista de esa situación de aprendizaje sea el profe y no sea el alumno. Supongamos muchas veces clases magistrales donde el profe da una información al alumnado, pero no te aseguras en ese momento que está habiendo un feedback, una retroalimentación, que el alumnado está entendiendo, si está disfrutando con explicación. A veces seguimos centrándonos más en la nuestra explicación que en realidad si esa explicación está llegando a todo el alumnado.